2002, a UNESCO declara que a conca alta do río Miño e o seu reborde montañoso periférico sexa considerado reserva da biosfera co nome de Terras do Miño. É a única desta categoría en Galicia e a segunda en extensión da península. Abrangue 26 concellos que comparten un dos máximos recoñecementos medioambientais, además de estar incluídos case na súa totalidade na rede europea Natura 2000. Natura 2000 constitúe a rede de espazos naturais para a conservación dos hábitats e especies no marco do desenvolvemento sostible. A ela incorpóranse os principais medios fluviais e os humidais da conca alta do Miño, un dos ecosistemas hídricos máis singulares da rexión atlántica. O lugar de interese comunitaria LIC Parga Ladra Támoga, considerado como zona de especial protección dos valores naturais. Houbo un tempo no que os homes e a auga conviviron en armonía. É daquela cando os meus antepasados, os homes peixe, forman parte dos bosques, prados e lagoas, cando a acción do home se reflicte en muiños, caneiros e pequenas presas, cando outros espíritos simbolizan a cultura da auga, o mutuo respeto. Mais o cambio dos usos tradicionais provoca o desequilibrio, todo desaparece e a miña familia abandona o río. A invasión de especies foráneas, a eliminación doutras autóctonas de gran valor ambiental, o vertido de sustancias contaminantes e un alarmante desprezo pola zona contribúen ao desastre. Grazas á Deputación Provincial a través do INLUDES, Instituto Lucense de Desenvolvemento Económico e Social, detívose esta tendencia dexenerativa. Como primeiro paso, o INLUDES presenta unha candidatura ao programa europeo Life Natureza, consistente nun proxecto de conservación de hábitats e especies baixo o título LIC Parga Ladra Támoga, mellora de bosque inundable e lago distrófico, que será cofinanciado por dito programa. Desde a súa creación nos anos 80, os programas Life Natureza contribúen á aplicación da Directiva Comunitaria sobre Conservación de Aves e Hábitats Naturais e, en particular, de Natura 2000, financiando iniciativas de protección e xestión na rede. Unha vez aprobado pola Comisión Europea, establécese o compromiso de que o proxecto sexa executado no período 2001-2006. O beneficiario e responsable é o INLUDES, contando como socio e cofinanciador a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia e coa colaboración da Universidade de Santiago de Compostela. O proxecto afecta a 4.934 hectáreas e gran parte do mesmo céntrase nas Insuas do Miño, un conxunto de illas de case 5 km de longitude e 220 metros de ancho, aínda que unha parte importante delas permanece baixo as augas durante o inverno. Tamén se lles coñece polos nomes de Trabanca, Santa Mariña, San Roque e Pequena. Outras insuas son as de Silvestre, de Arriba, de Abaixo, do Curro, de Meilán, de Santalla, de Perrelo e os pequenos tornos e mollóns que o poeta chamou corazóns de terra fértil. Noutro tempo dan alimento ao gando, madeira para a carpintería e leña ao fogar. Mesmo medran nelas algueiros, ameneiros, freixos, abeleiras, bidueiros e carballos. Moitas son cortadas para lograr praderías, transformando aquel marco uniforme nun mosaico de paisaxes. Outra zona de actuación é a chaira aluvial onde conflúen os ríos Parga e Ladra. Alí salientan un lago de natureza distrófica, o Pozo do Ollo, orixinando unha antiga sisma kárstica
e diversas lagoas de augas oligotróficas e mesotróficas, como son as de Río Caldo. O proxecto a desenvolver baixo o programa Life Natureza valora os recursos fluviais e proponse conservar 38 hectáreas de bosques aluviais e de ribeira, máis dunha hectárea de lago distrófico e outras 16 hectáreas para especies e hábitats de interese. 4 deles están catalogados como prioritarios e son os bosques aluviais de Alnus fraxinus, os bidueirais pantanosos de Betulo molinietum, as turbeiras altas de Erica tetralis e Sphagnum e as turbeiras altas de Masiega, Cladium mariscus. De igual xeito, proponse protexer toda a superficie do LIC con máis de 15 hábitats de interese comunitario, 2 especies de interese, Margaritifera margaritifera e Luronium natans, e unha prioritaria Eryngium viviparum. Salientan tamén plantas acuáticas como fentos e nenúfares, comunidades de espadanais e carrizais, outras especies de interese faunístico como a lontra, o desmán dos Pirineos, a raniña de San Antón e distintas variedades de morcegos, así como máis de 1.500 aves invernantes. Técnicos do ILUDES, da Consellería de Medio Ambiente e da Universidade de Santiago traballaron conxuntamente para a conservación, protección e recuperación deste espazo. As tarefas no campo céntranse en crear unha pantalla vexetal mediante a plantación de especies arbóreas autóctonas que protexe o medio lacunar da área Parga Ladra. Abórdase tamén a restauración ecolóxica de canles e arroios, eliminando elementos contaminantes para favorecer o desenvolvemento de especies como o mexillón ou madreperla de río, Margaritifera margaritifera ou o cardiño da lagoa, Eryngium viviparum e o Luronium natans. O mexillón é unha especie ameazada que durante o último século perdeu o 90% das súas poboacións. Vive exclusivamente en ríos de augas frías e claras. Como bioindicador que é, a súa presenza testemuña que o ecosistema se encontra en bo estado de conservación. Son especies lonxevas, sensibles a calquera contaminación. Aliméntanse mediante filtración de gran cantidade de auga, ata 50 litros ao día, contribuindo á depuración dos ríos. O mexillón deposita as súas larvas nas branquias dos peixes, ata que xa crecidas caen ao fondo e nel fanse adultas. Luronium natans é unha planta acuática existente tanto en medios lacunares como en pequenas canles. Neste lic aparece a poboación máis importante do sudoeste de Europa. O cardiño da lagoa ou cardo de ribeira encóntrase nas beiras das charcas temporais. En España está catalogada como especie en perigo, atopándose case exclusivamente neste espazo, unha das poucas zonas húmidas do interior de Galicia, constituída por decenas de lagoas que forman o complexo húmido da Terra Chá, onde salienta a lagoa de Cospeito e o entramado das lagoas de Río Caldo, entre outras. Así mesmo, elimínanse as especies arbóreas alóctonas como o eucalipto, piñeiro ou chopo e recupérase o seu aspecto natural con plantacións autóctonas, carballos, salgueiros, ameneiros, bidueiros ou freixos, creando pequenos bosques. Meu avó, que se entende ben coas aves, faloume moitas veces dos seus encontros con garzas, cegoñas, mazalicos, patos culler, cantadeiras, porróns, pitas d'auga, avefrías, píldoras, picapeixes, cercetas, corvos mariños e avetardas menores que, pese a ser aves esteparias, teñen aquí un importante niño reproductor.
Para paliar os vertidos contaminantes ao río, realizouse un proxecto piloto mediante a creación dunhas bandas de vexetación ou filtros verdes, con alternancia de gavias de gravas de cuarzo e plantación de especies arbóreas, arbustivas e herbáceas. Preténdese evitar que estas sustancias cheguen directamente ao río, retidas por estes filtros que supoñen un sistema de depuración de baixo custe, de máxima eficacia e de total integración co medio. Co fin de facilitar o acceso na parte sur da Insua de San Roque, recuperouse unha antiga senda que estaba delimitada por chantos, o que lle confire un valor etnográfico engadido. Deteñámonos agora na Azolla filiculoides. Trátase dunha planta acuática que medra á altura das Insuas e que é considerada unha perigosa invasora. Multiplícase con gran rapidez e en condicións de tensión forma un manto de coloración roxiza que cobre o río, impide o paso da luz, acrecenta a temperatura da auga e reduce os niveis de oxíxeno, con grave repercusión para as especies ictícolas e as plantas acuáticas. Como se pode eliminar? A tarefa non é doada. Para isto recórrese á embarcación tradicional da zona, o batuxo, chamado tamén barco, barqueta ou barquixolo. É a menor entre as barcas tradicionais do Miño, non pasa dos 2 metros, ten o fondo plano e foi empregada tanto para o transporte como para a pesca. Construíse artesanalmente en piñeiro, castaño ou ameneiro, aínda que esta madeira é máis propia das remas. Coa axuda desta embarcación e de pequenas redes, retiráronse coidadosamente toneladas de azolla e agárdase que con controis periódicos se consiga erradicala por completo. O Inludes acometeu a compra de terreos mediante un proceso de expropiación que significa unha importante aposta da Deputación lucense a favor da conservación de hábitats e especies. Desta maneira, con fondos do programa Life Natureza e de dito organismo, adquiríronse perto de 110 hectáreas, o cal supón case a totalidade das Insuas do Miño e as lagoas do Pozo do Ollo. Mais non son suficientes as grandes obras. Compre protexer no futuro uns enclaves dotados de flora e fauna tan privilexiados. As accións impulsadas por este programa LIFE deben continuar. Para isto establécese o plan de ordenación que permitirá regular os usos e as actividades sostibles, o seguimento dos distintos parámetros e a vixilancia das especies bioindicadoras informará da calidade do ecosistema e o seu estado de conservación. A lograr este obxectivo, enfócase a educación ambiental coa programación de talleres nas aulas e no campo, onde se utiliza como recurso educativo a recuperada senda da Insua de San Roque. Elabóranse folletos, calendarios, libros e toda unha serie de materiais de traballos que documentan a exposición que, con carácter itinerante, reflicte as accións levadas a cabo por este programa. Nela, o visitante atravesa un sendeiro ribereño desde o que descobre o bosque, o río, o batuxo, así como a flora e a fauna do lugar. Meu avó era amigo dunha lontra, coa que acostumaba a xogar nas charcas. El sabía que nestas augas as lontras non teñen inimigos superiores na cadea biolóxica e que tal vez por iso alternan a caza, sobre todo no solpor, con actividades lúdicas. Recordo o meu avó, co seu gorro vermello, confiándonos o segredo das profundidades. Díxonos que baixo o muiño de Felpás se encontra soterrado un tesouro. Poderás trocalo aos homes por máis charcas para xogar, asegurou. Meu avó coñecía palmo a palmo todos os muiños e os seus caneiros. O de Felpás, claro, que está próximo á Insua de San Roque, pero tamén os de Santa Sabela, onde desemboca o Ladra, o muiño da Ponte na marxe dereita deste río, ou o de Trabanca. Todo isto define a cultura que agora se tenta recuperar, cos seus ditos populares, refráns, adiviñas e lendas. Varias son as que afectan ao nacemento do Miño e outras que falan de serpes aladas, de caneiros endemoniados e de troitas que non desprezan a carne humana cando escasean outros alimentos.
Mais foron os poetas que mellor reflectiron o espírito destas terras feitas de pedra e auga, de realidade e fantasía. Lembremos os versos de Manuel María, Nado no corazón da terra cha. Fraga mínima de auga, pequeno bosque onde cantan e demoran os ventos que rizan e agariman as ondas da lagoa. O labor emprendido polo Inludes, a Consellería de Medio Ambiente e a Universidade de Santiago, grazas a este programa LIFE, comeza a dar os seus froitos. Onte visitei varios lugares vencellados á miña familia e atopei augas máis limpas, algúns muros e varios saltadoiros recuperados. Mesmo me somerxín na charca e sentín como os meus brazos parecían transformarse en aletas. Volvo cos meus antepasados, non o credes? Pois sabede que no fondo desa charca atopei o gorro vermello de meu avó.